Lugo creará a primeira senda verde ciclista que unirá en 14 kilómetros o Miño e a cidade. A alcaldesa de Lugo presentou o novo corredor ciclista que cumpre, dixo, coa aposta do Concello por un modelo de cidade sostible, favorecendo unha mobilidade máis activa. Más amable, más tranquila, más respetuosa, promocionando hábitos más saudables e reducindo tamén considerablemente a contaminación e buscando outro tipo de mobilidades, outro tipo de transporte máis limpo, eficiente desde un punto de vista enerxético. O novo corredor será de cor verde, combinará carrís segregados con viarios de coexistencia, os tramos estarán sinalizados e a velocidade máxima nestas zonas reducirase a 20 para a seguridade de bicis, vehículos e peóns. Integraremos bicisendas segregadas do tráfico rodado nas rúas donde é posible por ter ancho suficiente para poder acometelo así. E, por outra banda, con vías de coexistencia aló donde non temos a posibilidade de crear e, aparte, seguindo tamén un pouco a directriz europea. Ademais da seguridade, no seu deseño primou a comodidade e cohesión interna e intermodal, así como a rectitude da senda. Para facer tamén traxectos atractivos e cómodos e tamén que acorten o tempo na distancia. O itinerario permitirá completar un circuito de oeste a este, de norte a sur da cidade e pasará por 8 barrios da zona Dusi, do proxecto europeo Muramiñai, que ten por obxectivo gañar novos espazos na cidade unindo a trama urbá coa zona fluvial do Miño. Deixando de vivir de costas ao río e que sexa parte integrada da nosa cidade, queremos seguir avanzando no noso modelo de cidade. Durante o circuito procurouse a menor eliminación de prazas de estacionamento posible e crearánse novas prazas en aparcamentos alternativos. Vanse facer novamente un novo diseño, en este caso se vai a facer un pintado en batería co fin de gañar espazo para este fin, mantendo un carril de sentido de circulación. O orzamento do proxecto de 1,6 millóns de euros, 80% procedentes de fondos FEDER, levarase para a súa aprobación este xoves á Xunta de Goberno local. Unha vez axudicada a obra, o prazo de execución será de 6 meses.